os camiños de Santiago de Europa cara a Galicia, lugares, nomes e patrimonio, é dicir, Congreso Internacional de Toponimia, de toponimia sobre todo no camiño de Santiago. Agradecerlle en primeiro lugar a quen organiza este congreso, que é a Real Academia Galega, e está aquí o seu presidente, pois que unha vez máis quixera contar coa colaboración da Universidade de Santiago de Compostela. Estamos, sabe o presidente, pois encantados de poder participar, colaborar en todo o que teña que ver a prol da lingua e da cultura de Galicia, e é unha colaboración habitual, reiterada e natural, pero sempre de agradecer, e quero manifestalo tamén. Agradecemos tamén a todos os que nos acompañan nesta mesa para esta ceremonia inaugural. Non necesitan moita presentación, está connosco o conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, Román Rodríguez González. Está tamén o decano desta Facultade de Filoloxía, o profesor Elías Feijóo Torres. Está, como non podía ser de outra maneira, Ana Boullón Agrelo, que é a coordinadora do Congreso e a máxima responsable de todo o que aquí vai a pasar, e ademais unha pois investigadora ilustre no ámbito da toponimia, polo tanto, pois ela, digamos, a máxima autoridade científica nesta mesa inaugural. Está connosco, como acabo de mencionar xa antes, o presidente da Real Academia Galega. Está tamén María Álvarez de la Granja, secretaria do Instituto da Lingua Galega, que colabora tamén na organización e na realización deste congreso, e está connosco tamén Luz Méndez Fernández, presidenta de AGON, que é das entidades que tamén están colaborando no mesmo. Agradecer tamén pois o apoio da Xunta de Galicia, da Deputación da Coruña, para facer realidade pois este congreso. E pola miña parte, pois pouco máis teño que engadir. Lógicamente, se en Galicia lle poñemos nome a todo e tamén á terra, e se penso que o minifundismo que nos caracteriza desde o punto de vista da propiedade tamén se traduce nunha micro toponimia que eu penso que ten un valor enorme, e neste caso se xuntamos pois esa proxección do pobo sobre a terra que se manifesta nesas denominacións, coa proxección do Camiño de Santiago como esa vía asentada con máis de 12 séculos de pisadas polo territorio, pois seguramente pois vamos a topar moitas relacións entre esas denominacións e ese camiño, e que me parece que é o objetivo e o obxecto principal deste congreso, mirado dende Galicia, pero mirado tamén dende fora, dende os outros territorios por onde tamén se asente, se ramifica pois esa ruta cultural que é o Camiño de Santiago. Nada máis, agradecer, como digo, a quenes o fan posible, as institucións que colaboran, e inmediatamente eu daría a palabra á profesora Ana Boullón, como coordinadora, que nos vai a explicar pois digamos o programa e a esencia e os obxectivos deste congreso que hoxe inauguramos. Moitas grazas, rector. Vou explicar brevemente a distribución do noso congreso. Non se oi? Hola? Sí. Vou explicar brevemente logo a distribución temática do noso congreso. En principio, hai unha primeira distribución temática que responde aos ámbitos xeográficos concéntricos que acaban en Santiago. Así pois, teremos unha sesión dedicada á toponimia do Camiño de Santiago en Galicia, despois outra no ámbito hispánico e, finalmente, unha visión de algunhas zonas europeas. Quero retomar as palabras exageradas que me dedicou o rector para dicir que temos a fortuna de contar
aquí con realmente recoñecidos bultos da, do estudo da, da toponomástica en todos os ámbitos europeos, tanto no Comité Científico como dentro dos conferenciantes. Unha parte importante deles están reunidos no proxecto de investigación de toponomástico en Hispania, un proxecto de investigación financiado polo Ministerio que reúne cerca de 60 investigadores en toda a Península Ibérica, porque están incluídos tanto o Estado español como o Estado portugués. Dado que o estudo da toponimia hispánica ten que ser integral, integral incluindo tamén as illas. Tivemos a fortuna de que responderan o noso convite e así hoxe temos os principais investigadores de toponimia traballando sobre a toponimia no Camiño de Santiago. Quero agradecerles logo a todos eles, a todos os conferenciantes, a súa acollida a este proxecto e que dediquen os seus esforzos a traballar na influencia da toponimia no Camiño de Santiago, este itinerario cultural europeo que se chama oficialmente, pero que tantas pegadas deixou incluso na nosa vida diaria. Se estas conferencias van ter unha vertente ou unha orientación sobre todo lingüística ou filolóxica, a onomástica é un ámbito especialmente multidisciplinar. Require de moitas aproximacións distintas. Neste congreso quixemos tamén que houvese distintas aproximacións, non só a lingüística e, por tanto, temos unha sección de cartografía, porque é inevitable a toponimia e o seu reflexo nos mapas, e tamén de historia medieval, posto que a Idade Media é a época onde se foi fixando e consolidando o Camiño de Santiago. Nada máis, espero que estou segura de que vai ser moi proveitoso o Congreso para o avance do coñecemento do estudo da toponimia no Camiño de Santiago. Moitas gracias, Ana. Ten agora a palabra o decano desta Facultade de Filoloxía, o profesor Elías Feijó. Pois, obrigado, señor reitor, señor presidente da Academia Galega, señor conselleiro de Cultura, Educación e Universidades, e caras colegas Luz Méndez, que é presidente de AGON, María Álvarez de la Granja, como secretario do Instituto da Lingua Galega, e a Ana Bullón Agrero, a coordenadora do Congreso. É un prazer e un gosto poder acoller nesta casa que é a súa, obviamente, até por as persoas que organizan este encontro tamén vinculadas a esta faculdade, neste ámbito e nesta cidade, ¿no? Cidade meta deste Camiño de Santiago. Supoño que se reiterará, como moi ben foi asinalado polas persoas que me precederon no uso da palabra, certamente a relación das persoas e das comunidades cos territorios a través da palabra, da denotación, e, como ben sabemos, territorios como os nosos son particularmente importantes nese sentido. Augurando e esperando, xa sei que isto non está ben dicelo, para que vai abrir un congreso e está pendente del, novas edicións deste tipo de encontros, e no sentido que nos indicaba a coordenadora, hai verdadeiramente dimensións, eu creo que extraordinarias na toponimia. Eu teño verdadeiramente invexa de non poder ficar a ouvir esas falas. E unha delas, en miña opinión, é aquela psicolóxica, afectiva, a que ten que ver coa relación das persoas e das comunidades cos seus ámbitos. Nunha investigación, que non ven agora ao caso, nos víamos que, por exemplo, en relación aos lugares, hai persoas, as comunidades consideran emblemáticos uns lugares que non son necesariamente os máis queridos, e os queridos funcionan doutro modo, e os queridos e esa crenza
ese afecto é transmitido a través do nome. Por iso, probablemente, explica como nos sentimos as persoas incómodas cando non, o noso nome é pronunciado de maneira errada ou alguén confunde o noso nome con outro. Eu chamome Elías e padecín moitos Eliseos e cousas deste tipo. E esa incomodidade é tamén unha incomodidade, ás veces, colectiva. Por iso, a cuestión da toponimia ten esa trascendencia de identificación que aquí se traballa e que parece vital e que explica moitas veces a necesidade de que os nomes, a toponimia, sexa conservada e respetada. Eu penso que un congreso internacional de toponimia no Camiño de Santiago, organizado pola Camiña Galega e coordenado por Ana Bullón, é extraordinariamente pertinente e con certeza eficaz para conseguir eses objetivos. Máis nada, obrigado. Grazas, decano. E ten agora a palabra Luz Méndez Fernández, presidenta da UNE, tamén coordinadora deste congreso. Grazas, señor reitor. Bos días a todos. As miñas palabras queren ser principalmente de recoñecemento. A Asociación Galega da Onomástica congratúlase de que despois daqueles congresos xa tan afastados no tempo, como foi o primeiro Congreso Internacional da Onomástica Frei Martín Sarmiento, alá polo 2002, e o segundo Congreso Internacional da Onomástica de 2006, a nosa onomástica, neste caso a toponimia, volva a ser centro de atención de estudos internacionais e de que Galicia, hoxe aquí en Santiago, sexa lugar de encontros de encontro de estudos onomásticos de outras áreas lingüísticas. O Camiño traenos ata aquí a través dos seus topónimos. Por iso quero, en nome da GON, en primeiro lugar, agradecerlle á Real Academia Galega a organización deste congreso e que contase coa asociación para facelo efectivo. Agradezolle tamén que nos permitise levar a cabo a iniciativa Terra Nomeada, unha colección de libros sobre a toponimia dos concellos galegos, oito xa. Sí, sei que temos 313 concellos e que a tarefa parece inxente, pero como o noso cunqueiro nos augurou mil primaveras, xa van alá máis de 40, quedannos aínda 600 e pico para rematar esta tarefa. Tamén a miña beizón, a Universidade de Santiago e a Facultade de Filoloxía, porque sempre nos abre as súas portas e porque foron e serán a alma mater da maioría dos expertos actuais da nosa toponimia. En especial o Instituto da Lingua Galega, que nos dá cubillo como asociación e que promove desde sempre os estudos onomásticos. Grazas á Xunta de Galicia e á Deputación da Coruña que financian este encontro. Falar de cartos nunca é grato, pero sei que non erro se afirmo que un pequeno esforzo orzamentario outorgaría nos réditos millonarios no rexistro do patrimonio inmaterial dos nosos nomes de lugar. Ver aquí os resultados do antigo proxecto Toponimia de Galicia e o actual Galicia Nomeada. 537.245 topónimos recollidos na actualidade. Neste último traballo, Galicia Nomeada non podo deixar de lembrar en especial os principais responsables, as persoas que ofrecen desinteresadamente o seu esforzo nesta colleita, un exemplo do que os cidadáns aprecian o valor dos nomes que nos deixaron os devanceiros. Pero sen a axuda e a promoción das administracións, imos moi devagar. Por iso é de agradecer contar coa súa axuda. Antes de rematar, quero transmitir tamén a miña gratitude aos conferenciantes que nos van ofrecer estes días os seus coñecementos sobre a toponimia do Camiño de Santiago, realmente os camiños. Hoxe máis que nunca, hoxe máis cunha ruta de devoción, unha mostra do continuum cultural, histórico e lingüístico. Eles chegan, e perdoen se esquezo algo ou se erro en algo, desde a Universidade de Oviedo, Bienvenido, a Universidade de Zaragoza, Bien Plegao, a Universidade de Torino, Benvenute, a Universidade de Navarra, Euskal Saindía, Ongi Etorri, a Universidade de Valencia, Benvingut, a Universidade de Leipzig, Göttingen, Willkommen, a Universidade de Alcalá, a de Madrid, o Instituto Geográfico Nacional, Bienvenidos, Bienvenida, a Universidade de Lisboa, Benvindo, a Universidade de la Sorbonne, Bienvenu, a Universidade de Vigo, da Coruña e de Santiago, a Xunta de Galicia, o Instituto de Estudos de Territorio e a Real Academia Galega. Benvidos e grazas tamén a todos os asistentes. Grazas, presidenta, e agora o turno de María Álvarez de la Granja, secretaria do Instituto da Lingua Galega, que tamén ten moito que ver en todo o que ten que con investigación e estudo tamén da toponimia.
Moitas grazas, estimadas autoridades, estimadas colegas, estimado público. Desde hai xa tempos, estudos onomásticos son a das liñas de investigación máis frutíferas no Instituto da Lingua Galega, con traballos en diferentes subdisciplinas dese ámbito de investigación. Daquela, a celebración deste congreso sobre a toponimia no Camiño de Santiago é especialmente benvida para nós. Grazas ao traballo, sobre todo da Real Academia Galega, da Asociación Galega de Onomástica e tamén do Instituto da Lingua Galega, creo que podemos dicir que Galicia é un referente internacional no campo da investigación en onomástica e penso que podemos todos e todas estar moi orgullosas e moi orgullosos disso. E agora, permítame un breve comentario persoal, referencia persoal. O camiño da Espedrigada, o Fragoso, a Florida, as Travesas, por suposto, Balaídos, todos eles en Vigo, ou a Riña, o Arrabal, a Praia do Feixoal, Chavella, en Santa María de Oia, son para min nomes da miña infancia, dos meus primeiros xogos, que gardo no meu corazón, que sempre van estar aí, aínda que se cadra algún día xa non sexa capaz de traelos á memoria. Reproducindo palabras de Ana Boullón, os nomes do territorio transmitidos oralmente de xeración en xeración durante centos ou milleiros de anos no lugar onde foron creados representan a parte máis viva do patrimonio cultural humano. E traducindo a Helleland, son unha parte vital da lingua usada de cotío, así como da memoria e da entidade colectiva. Engado eu, un pouco en liña tamén comentaba antes o decano, son tamén un elemento fundamental da noso patrimonio vital, da nosa identidade individual, dos nosos afectos. Ao longo destes días imos aprender moitas cousas sobre moitos nomes de lugares polos que transitaron, polos que transitan moitas peregrinas e moitos peregrinos Camiño de Santiago de Compostela. Nomes que se cadra eles tamén guardaron nun pedaciño do seu corazón por un ou outro motivo. Estou segura, porque a todos nos interesa a toponimia, a todos nos interesa saber o porqué dos nomes, estou segura de que estarían encantadas de coñecer todos eses datos, toda esa información lingüística, cultural, xeográfica, histórica, que se vai expoñer aquí ao longo destes días no Congreso sobre eses os seus nomes especiais, toda a riqueza que gardan e todo o que podemos coñecer a partir deles. E como creo que ese tamén o interese de todo o público asistente, non vou enredar máis, pero non querería rematar sen transmitir o meu agradecemento, o agradecemento tamén do director do Instituto da Lingua Galega, que non pode estar hoxe aquí porque está nun congreso en Polonia, e de todo o Instituto, a Real Academia Galega, por permitirnos colaborar neste congreso, as restantes entidades colaboradoras, por suposto, o comité organizador, Ana Boullón, Luz Méndez e Andrea Santiso, o comité científico, por todo o traballo desenvolvido, que non é pouco, por todo o que queda aínda estes días. Asimesmo, querería destacar o excelente programa que conforma o congreso e desexar un congreso venturoso e moi frutífero, e ademais estou segura de que vai ser así. Moitas grazas. Moitas grazas, e é agora o turno do presidente da Real Academia. Moitas grazas, señor reitor. Bons días a todos e a todas. Pola miña banda, tampouco quixera repetir os agradecementos que son sinceros, que son de corazón, ás institucións, á xenerosa participación e á xenerosa colaboración para que unha iniciativa destas características tan ambiciosa e tan querida por nós sexa posible. Eu digo sempre, ou repito algunhas veces, se gusta, sei que lle gusta moito a miña compañeira Ana Boullón, e por iso vou repetir agora que a toponimia é un pouco a crónica secreta dos lugares, das cousas, da nosa historia, non? Detrás dos nomes dos lugares, non sempre perfectamente identificables históricamente, está un pouco a historia dun país, a historia dunha xente. Tamén están nos nomes das persoas e nos apelidos, pero moi fundamentalmente nos nomes dos lugares. Por iso,
O seminario de onomástica que ten na toponimia unha liña de traballo moi específica que fixo alusión Luz Méndez, tamén compañeira do seminario e académica correspondente. O seminario de onomástica da Real Academia Galega ten un traballo enorme, interesantísimo. Eu asisto sempre que podo a esas sesións porque deprendo moito, inda que son filólogo de titulación, doutor en filoloxía, a miña actividade derivou máis por outros camiños, pero ese seminario onde están as miñas compañeiras, Ana Boullón, onde está Luz Méndez aquí, e que dirixe o noso Antón Santamarina, tamén presente, e outros compañeros máis aquí, é un centro de reflexión, de debate, de profundizar no que é a historia crónica secreta do noso país. O noso compañero tamén membro e académico electo, Gonzalo Navaza, tamén membro do seminario que vai facer a lección inaugural, xa vai demostrar o que son esas crónicas secretas e moitas desas cousas. Como di moi ben Ana Boullón, cando falamos, que, bueno, seguimos tendo territorios escuros, territorios sin saber de onde ven esa palabra a orixe dese lugar, a orixe dese topónimo. Pero, bueno, seguimos traballando, bueno, quedanos as mil primaveras as que fai referencia a Luz, e nos estaremos pa velas, e entón invitamos a todos a que poidamos asistir a moitos máis congresos como este, onde poidamos profundizar. Por outra banda, o Camiño de Santiago, como se dixo tamén aquí, é o espiñazo que instala Galicia en Europa históricamente, non? Sempre digo tamén, e vou me autocitar outra vez, que a cultura occidental está sobre tres pés. É un espiñazo, non? O primeiro pé é a cultura greco-latina, a que podemos unir tamén a raíz bíblica, que é o segundo pé, todo que é o mundo da Biblia. O terceiro pé é o mundo artúrico. E o espiñazo que une todo, que lle dá sentido a todo, que é como un agulla que vai cosendo todo, é o Camiño de Santiago. Por tanto, hoxe temos a referencia aquí a raíz do camiño, das repercusións do camiño en Galicia, na Península Ibérica, pero tamén en Europa, e poderíamos leválo polo mundo adiante, en América, etc. O camiño é unha referencia que, bueno, nestas datas, e seguro que o conselleiro vai falar disto, pois son especialmente relevantes. Por iso, cando dende Agón e dende os compañeiros do seminario propuxeron este congreso con tanta ambición, con tanto entusiasmo, pois o conxunto da Real Academia Galega non fixo máis que unirse e agradecerlle, sobre todo, a ambición, o traballo que non é de agora, que vende moi atrás. Para rematar, só moi brevemente, agradecer unha vez máis ás institucións que nos apoyan e que están aí, pois non só a Universidade de Santiago que nos acolle, entre outras cousas, porque moitos de nós fomos hasta aí pouco docentes activos, bueno, ainda seguimos sendo docentes honoríficos desta casa, a nosa casa, e aquí estudamos, e aquí nos formamos profesionalmente, a AGOM, a Asociación Galega de Onomástica, que está connosco e que nos estamos con eles, despois moi especialmente a Xunta de Galicia, que nos acompaña, ou se ademais representada no seu máximo nivel, ou nun dos seus máximos niveis, polo menos na especialidade que o conselleiro, e a Diputación da Coruña, que apoia moitas destas iniciativas, moitas das publicacións ás que se fixo referencia aquí, e que hoxe non pode estar presente, pero que agradecemos moito, moito o seu apoio, que sempre é, ademais, xeneroso e incondicional. Por tanto, benvidos a esta casa, benvidos á Academia e á iniciativa do Congreso, e que disfrutemos todos, e seguro que imos de aprender moito desa crónica secreta que facía referencia ao principio. Moitas gracias. Moitas gracias, presidente. E xa para pechar este acto protocolario de inauguración, pois vai tomar a palabra o conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, Román Rodríguez González. Pois moitas gracias, rector. Eu fago meus os saúdos e os agradecementos xa pronunciados polos meus compañeros de mesa,
e quixera comenzar tamén felicitando a organización pola oportunidade de facer un congreso deste tipo e, por suposto, tamén pola invitación. Bueno, Galicia, a veces a definimos como país dos mil ríos, a veces a definimos como país do millón de vacas, a veces lle poñemos outras cifras, non? Temos 3.771 parroquias, o país das máis de 3.700 parroquias, pero a verdade é que é moi difícil poñerlle un número de topónimos. Cantos topónimos hai en Galicia? Creo que esa é unha pregunta pertinente, a mellor sabe deste congreso, xa sería un gran avance, non? É unha estatística moi difícil. Algúnas fontes din que hai aproximadamente 36 topónimos por quilómetro cuadrado. Non sei se acerto ou non, aquí hai persoas que podrán decir moito mellor. Outro din que aproximadamente nun terzo da nosa superficie, que xa está traballada, hai en torno a medio millón de topónimos. Non o sabemos, ou non está precisado esta data. O que si sabemos é que prácticamente calquera accidente xeográfico, calquer lugar, ten un nome. Os galegos lle poñemos nome ás cousas, lle poñemos nome ás leiras. Temos 12 millóns de leiras en Galicia, 12 millóns de unidades catastrales rústicas. Tamén non é unha cifra nada menor. Si sabemos, e xa o comentaba o reitor, temos un sistema de asentamentos tremendamente disperso, temos unha ocupación do territorio moi antiga no tempo e densamente poboada no conxunto da nosa superficie, temos un moi forte tradicional apego á terra e un minifundismo territorial que creo que é unha das nosas señas de identidade ao longo do tempo e ao longo da historia. E tamén creo que temos que nos gusta aos galegos poñer nome aos sitios, senón non se entendería. Algúns os ponemos en base pois a vegetación, cantos soutos, cantas telleiras, cantas xesteiras coñecemos en calquer concello ou en calquer comarca de Galicia, ou por temas xeomorfolóxicos, cantos penedos de coñecemos, cantos cons na zona do Grove, en todo ese entorno coñecemos o con de outros factores, non? O relevo ou a propiedade histórica dunha parcela ou dun mínimo accidente xeográfico. Hai unha enorme cantidad de microtoponimia que a mellor só coñecen o nome dese sitio ou dese lugar concreto, pois unha familia ou un grupo de familias. Temos tamén un risco, todos os sabemos, moito mellor saben ustedes que o sei eu, de que moitos topónimos se vayan perdendo polo abandono do uso da terra, polo abandono do espacio rural, polos cambios demográficos das últimas décadas, e tamén sabemos que a veces os topónimos xeneran conflicto, un conflicto positivo que deriva pois do vencellamento emocional que a veces hai respecto pois aos nomes das cousas, non? Eu creo que por todo isto, na perspectiva do goberno, pero tamén personalmente, creo que un congreso deste tipo pois ten un gran interés. Ten un gran interés e forma parte do noso acervo cultural, forma parte, sen dúbida, do noso patrimonio cultural, da nosa historia, tamén da nosa xeografía, e, en certa medida, é unha das características, eu diría unha das características fermosas que temos como galegos. É dicir, que lle poñemos nome a todo, históricamente lle poñemos nome a todo, e eu personalmente, tamén o confeso aquí, que non me escoita ninguén, teño unha envidia, unha envexa sana de moitas personas que, como Gonzalo Navaza, saben o porqué dos nomes dos sitios. En unha conversación o dixe que era fantásticamente. É algo que realmente saber o dixen dos nomes e dos topónimos, pois eu creo que nos realza. Eu dou os parabéns xa para rematar aos organizadores, o programa creo que é moi axeitado, moi acaecido, hai unha visión moi transversal da toponimia, non só filolóxica, que por suposto serón tamén xeográfica, cartográfica, histórica, creo que estamos ante un asunto absolutamente transversal en diferentes áreas do coñecemento, vencelladas ás humanidades ou ás ciencias sociais, e dicirlle a todos ustedes que dende a Xunta de Galicia, en colaboración coa RAG e con outras institucións, seguiremos traballando pois nos proxectos que están en marcha. Xa se citaron aquí algúns deles, Galicia nomeada, o portal de toponimia, porque pensamos e estamos absolutamente convencidos que a toponimia é unha parte esencial, moi importante do noso patrimonio cultural, do noso patrimonio tamén, do patrimonio emocional,
que temos como personas e, sen dúbida, é un elemento que nos identifica, que lle dá identificación a Galicia e que explica un pouco como somos os galegos. Co cual, moitos parabéns aos organizadores. Agardemos que isto, que este congreso pois teña moi bons resultados e agardemos que algún día sepamos cantos topónimos temos en Galicia. Moitas gracias.